Estrellita relumbrante que vas tan alta y serena, dime si puedo besar esta noche a mi morena. Esta noche... Pois eu chamo-me Julia, son da Madalena, pertenezo ao Concello de Monterrei. Eu disfruto coas flores e co huerto, sembrando patatas, plantando tomates, pementos. E bueno, pois que estou moi contenta, xúntome cas veciñas. E bueno, que estamos moitas veces xuntas hasta as 12 da noite, imos camiñar, vimos de camiñar, sentámonos aí na marquesina, e estamos pois aí hasta que temos ganas de ir para a cama, porque empezamos a falar cada unha a súa cousa e pasámolo ben, vamos pipa. E iso pois é o que a nos nos dá vida. E na nosa edad tamén pois queremos un pouco de tranquilidade. Pois Monterrei pois é un sitio moi bonito, ten unha iglesia moi bonita, logo subes ao castillo arriba, ten un restaurante, pois que está moi ben aquelo, moi ben. Pois nós viñemos da fora porque a min o rural faime feliz e son feliz. Teño unhas pitas, teño uns coellos, crío polos, crío pitos pequeniños, pois a min eso que me dá moita vida, moita ilusión neste pueblo.